Érase unha vez dous irmáns que estaban perdidos no monte. E o peor de todo, sen wifi. Non carga, non carga, non carga. Igual tens que soprar como os xogos de antes. Non, sigue calde morto. Estamos perdidos. E sen vídeos de gatiño. Eso sí que é grave. De súpeto, apareceu unha casa digitalmente misteriosa. Eu son internet. Me encantan atrapar as persoas, sobre todo os nenos. Ja, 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 ja. Mira, Gretel, parece que se ve una casa. Sí, estamos salvados. Por aquí veñen dous parlantes. Serán meus. Ja, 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 ja. Cando chegaron á casa misteriosa, os rapaces alucinaban con tanta pantalla. ¡Qué guay! Y con pantallas y con wifi. ¡Wow! Hola. ¿Queréis ver vídeos infinitos? ¿Infinitos? Eso existe. Aquí nunca se acaban. Entramos xa. Pero é extraño. Tamén hai xogos e bailes. Xa me convenciste. Dale. Unha vez dentro da casa, a diversión estaba asegurada. Ou eso pensaban eles. Gretel, mira este baile. Tírala, tra, dice, tra, tírala, tra, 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 tírala, tra, dice, tra, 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 tra. ¡Wow! Hansel, mira este filtro. ¡Wow! ¡Qué pasada! Iso é, seguide mirando. Ja, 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 ja. Vídeo tras vídeo, a diversión tornábase en dependencia. Outro máis. Outro máis. Outro máis. Outro máis. Outro máis. Unha dependencia cada vez máis profunda. Quedaredes atrapados. Ja, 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 ja. Outro máis. Outro máis. Pero cando todo parecía perdido, Gretel despertou. Espera, isto non é normal. Hansel, levas moito rato aí. 5 minutos. Temos que parar xa off. ¿Dónde estou? Non, seguide mirando. Non queremos. Mira. Volvede, teño máis vídeos. ¡Seguro que son anuncios! E así foi como descubriron que o mundo, alén das pantallas, é moito máis divertido. Mellor sen pantallas. E con risas de verdade. Vaya traballo que nos deu. E o ben que nos quedou.